galegos e polo menos para viaxar con certas garantías. Bueno, 12:29 minutos do mediodía, imos a situarnos en Fene, porque ali os veciños din que teñen que cruzar literalmente polas vías do tren porque non teñen outra alternativa. O Concello di que non é así, que teñen un camiño para facelo e que non fan uso del. Óscar, creo que os veciños non están moi de acordo. Velaitedes este paso que temos aquí en Fene e, de feito, estades vendo as vallas que sinalizaban o antigo paso que se pechou xa no ano 2005, pode ser? No 2005, sí. Hai 20 anos que se pechou isto e hai 20 anos que estades queixándovos. 20 anos queixándonos, sí. Sí, porque non podemos seguir así cruzando a vía. Porque tedes as fincas xusto aquí detrás de nós e, claro, estas fincas están completamente en regra. Sí, están con licencia, licencia de pozo, licencia de obra, en regla, e pagando IBI. Desde 1970 pagan IBI. Polo tanto, pagando impostos e, polo tanto, desde aquí, desde hai moitos anos, que ten que vostede cruzar sen ter seguridade. No, y con ayuda, porque si no, no puedo cruzar. Y mi marido malamente también. Estamos los dos mal. Y mucha gente que dejaron los terrenos abandonados es porque no pueden pasar. Non poden pasar e, de feito, ata houbo bastantes accidentes. Y hubo accidentes de muerte. Xa morreron 2 persoas. Sí. Y a otra el tren la tiró con el aire y le dio un brazo. Claro, ante esta situación entendo que denunciástedes ou que agora mesmo que podedes facer? Pois o Concello di que temos que denunciar o que non sei a quen, sea a DIF, sea eles, sea particulares, David contra Goliat. Non sabemos a quen temos que denunciar. A DIF respondeu, sempre respondeu. O titular do camiño é o Concello. O Concello é o que ten que arreglar isto. A DIF sempre respondeu, pero o Concello nunca responde. Estamos aquí esperando aínda, despois de todo este mes, que foi cando vosotros tamén... Vos dimos tamén un pouco de voz, non? Moita voz, e a xente do Facebook, que hai que agradecer, miles de persoas, e veciños que nos dan a razón porque saben o problema, entonces agradecerlles a todos eso, pero tanto a alcaldesa como o concejal de urbanismo non responden, nin se presentan, nin se pronuncian. Polo tanto, agora mesmo, pois esta situación que temos, compañeros, o sentir dos veciños que siguen un pouco pois facendo entre eles a situación para que veciñas como Pacucha pois poida cruzar todavía por aquí. Compañeiros, desde aquí, desde Fene, despedimos conexión. Grazas, Óscar. Bueno, que está pasando aquí, non, Patricia? Porque, claro, o Concello di que eses veciños teñen un camiño de servidume que poderían empregar e non cruzar polas vías do tren, como están facendo. Queda demasiado lonxe ese camiño, dicir, que está pasando aquí neste punto? Está pasando que vemos tantísimas veces que uns están pasando a pelota doutros do Concello a DIF, de a DIF o Concello, e temos a veciños de idades moi avanzadas cruzando por unha vía que nos estaban falando de que van 2 mortes nos últimos tempos. Eu non chego a comer vergoñento. Claro, pero a miña dúbida é se teñen unha alternativa porque non a empregan, non? Non sei, vos lanzo na mesa. Entendo. Alternativa con risco, non a que ten. Non, eles, o segundo Concello, teñen un camiño de servidume. Claro, que digo os veciños que lles queda lonxe. Claro, entendo que este había que eles queren cruzar, ¿no? Igual teñen que coller o tren para chegar a ese Claro. camiño. A ver, o que non pode ser é que xente que paga os seus impostos que leve 20 anos tentando de que lle solucionen o seu tema. O que non pode ser esas cousas. Héctor. Empatía. Claro, por unha panda temos ou fago o camiño longo e cruzo seguro, ou fago o camiño curto para chegar antes e poño en risco a miña vida. xente con mobilidade reducida. Claro, que aí hai que ter que medir, claro. Claro, o problema é ese, que teño as dúas opcións, pero claro, eu podo desplazarme o que me podo desplazar e podo moverme o que me podo mover. Eu penso que aquí, se realmente o Concello pode solucionar ou poñer algo da súa banda para solucionar isto, cando xa levamos, ademais, 2 mortes nese mesmo punto, penso que debería implicarse un pouco máis en tratar de buscar unha E que solución ademais que contente pon a os todos. pelos de punta, Carla, ver as imaxes que estamos vendo aí deses veciños cruzando a vía
porque é que pasa un tren e que te leva por diante. Bueno, estaría ben que os funcionarios de Adif e os funcionarios do Concello pois puderan ver estas imaxes, no? Poñerse na pel desta xente que, bueno, que como decían, paga o IBI dende o ano 1970 e teñen que cruzar en esas condicións, no? A administración moitas veces non ve as cousas nin sinte, no? Este é o grave problema que moitas veces os cidadáns, cando son veciños, poucos veciños, poucas persoas afectadas por unha situación como esta, a administración, pois... cercanía. Xa, no, pero a mí pareceme problema aberrante por funcionario, parte final, tamén de Adif, porque quero decir que si o terreo é do Concello, pero o terreo, o Concello o que fai é ceder ese terreo para un interés xeral que é a circulación dos trenes. Ese interés xeral tampouco pode estar garantido o risco da vida de persoas individuais, como pode ser esta familia, no? É dicir, hai un momento en que a administración debe parar, reflexionar e tomar decisións que deben ser con carácter humán, é dicir, deben ter en conta as persoas, non? O que non pode ser é que se repitan estas imaxes que estamos vendo mentres falades, porque efectivamente xa van dous falecidos e o risco, non, que toman eses veciños é enorme. Bueno, seguiremos este asunto 12